Bueno, na última muralla que hai polo camiño que subimos, porque é probable que habrá unha máis. Isto o que cerra xa é o campo da Mó, que se chama. Xa estamos probablemente no que os antergos consideraban o seu espacio sagrado. No ano 930 aparece no tumbo de Celanova un documento que refírese a este monte como Monte Sacro, en Carnota, Monte Sacro. Entón, por que esta muralla? Bueno, hai varias posibilidades. Isto está datado, ou que considerase, porque as datas non están nada claras ao ser pedra, pero pola forma de construción, que pode ser do 500, do 600, bueno, despois de Cristo, non? Porque, evidentemente, isto está moi, sobre todo, esta é que peor está, prácticamente de todas, porque onde máis pasa a xente. E tamén porque hai unha lenda que vos vou contar que bueno, a xente aquí volvise un pouquinho loca a escavar tamén. Isto posiblemente tuvera máis metros de altura, ainda que non se ve moi ben os caixón, porque cada muro normalmente ten un caixón para aguantar no seu sitio. Pero aquí neste monte non se utiliza moito esa técnica. Posiblemente tuveran varios metros de altura estas murallas, como vedes está bastante derrumbado para os lados, pero sabedes que son máis ben anchotas, non? Que non é unha parede dunha finca típica. Que cerraba isto, como vos decía, un misterio. Hai esa hipótesis, hai tamén a hipótesis de que, o igual que vos contaba antes do Monte de Lira, que isto fora un lugar para vir cando abaixo había problemas, cando había desembarcos. Aquí houve un problema moi grande, sobre todo no ano 1000 aproximadamente, co tema dos... viñan os árabes por abaixo e os vikingos por arriba. Entón isto era unha zona de paso prioritaria, e ademais teñen que ir a Santiago, que isto case é unha liña, se trata de unha liña reta, depois prácticamente ides ver o Pico Sacro desde aquí, se a ver se a niebla non permite. Sí. Entonces, isto é casi unha liña reta para Compostela perfecta, vamos. Unha zona máis accesible, é bastante menos defendida na época, e defensible tamén que as rías, non? Porque está mar aberto, aquí desembarcan, aquí hai posibles pruebas dun poboado vikingo no Quinquilmas, dun asentamento, igual para reparar barcos, para utilizar así temporalmente. Entón, é probable que isto fora, se é que é do ano 500, para ese fin. Se é anterior, incluso podría ser para defenderse incluso das invasións romanas, que casi están aí no tempo. Hai varios casos de castros da zona que foron refortificados na época dos romanos para impedir que chegaran. O sea, aquí houve batalla, que é unha cousa que habitualmente non se di, ni se conta, pero posiblemente houve bastante resistencia nesta zona. Un dos campamentos romanos máis grandes de Galicia está ao lado de aquí, bueno, teóricamente, pensando nas ideas da época, ao lado, que sería casi na saída de Negreira, en Brandomil prácticamente, que é onde estaba o límite do que era o comiso de Carnota, a antigua comarca de Carnota, que lle daba nombre a esta zona. É o campamento romano, se confirma, porque acaban de descubrilo ainda hai un ano, sería o máis grande de Galiza, non? Por lo tanto, tamén demostraría que aquí necesitaron unha logística tremenda para dirigir as conquistas todos dos cachos de costa que lle quedaban, porque os romanos viñan de terra adentro, como sabedes, non? E entón, aquí tiña a amenaza do mar e a amenaza do que podía vir de dentro. Entón, evidentemente, todo o que significa antigüedades ou arqueoloxía, hai que medir sempre a súa importancia ben dada polo esforzo que se dedicou a él, non? Aquí estás vendo unha muralla, todo o cume do Monte Pindo está murallado de redor, igual que isto, cerrando os grandes pasos que hai, ou accesibles, como neste caso, cerrábanos con muros, pero de 2-3 metros, que é un muro, como para que vos fagades a idea, tipo como a muralla romana, casi. O sea, é unha muralla para a época moi grande, non? En dimensións tamén é equivalente, o sea, ten o mesmo perímetro, o sitio que defende, vamos, non é continuo, pero que a muralla de Lugo. O sea, cerra prácticamente o mesmo espacio que a muralla de Lugo, para que vexades tamén o esforzo, evidentemente, non era baldío, o sea, non o facían porque, bueno, dame a ruta e me poño aquí a facer unha muralla estupenda porque non teño máis que facer, non? Tuvo que haber moitísima xente aquí traballando, moitísima xente traballando as pedras, moitísima xente carretando. Tampouco de aquí para arriba non é unha das zonas que máis pedra miúda vedes, entón seguramente aquí toda esta zona había canteiros, había xente esforzándose nesto. Isto cae no momento indeterminado, pensase que por abandono, non? E pasa ao terreo da tradición oral e das lendas, non? Entón, nesta muralla concretamente, reprodúcese unha das lendas, non me la contei abaixo para contar unha vez solo, que é a da Reina Lupa, non? A Reina Lupa é unha reina mitolóxica, non se sabe hasta que punto
puido ter algo de verdade ou non, hai quen a vincula pois, con determinadas figuras de Roma, non? Ou incluso con os cultos priscilianos, bueno, non sabe moi ben onde sai esa figura, incluso a día de hoxe, non? Pero a figura esa, que está presente no Pico Sacro, hai unha calle da Riña Lupa, curiosamente tamén está presente aquí. Neste monte concretamente hai 3 sitios onde está enterrada a Riña Lupa. Está enterrada en 3 sitios distintos. Un deles é o lugar onde está sentado este señor. Como vedes, iso está escavado, quedou así históricamente, pero a xente, supostamente a lenda di que aí había unha lápida, unha gran lousa, posiblemente unha lousa calquera das que tal, que alguén a rompiu, que alguén escavou, para buscar o que? Pois os 7 millóns de ouro que tiña a Riña Lupa na cabeza, do seu cadaleito, digamos, o seu sitio funerario, e outros 7 millóns aos pés. Esa mesma lenda existe no caso do Castelo de San Xurxo, non? Tamén, en algún punto da entrada, sempre na porta, porque as reiñas da mitoloxía galega e as figuras, digamos, mitolóxicas, pois aparecen sempre nas portas, non están nun sitio super protegido, sino guardando as portas, non? Como unha figura de poder. E aquí, como vedes, tamén aparece nunha porta, e abaixo aparece nunha porta. E tamén aparece o Castro Mallou, guardando unha das subidas, bueno, está bastante presente na nosa tradición. É curioso, non? Porque a Raíña Lupa está en moitos sitios en Galicia, pero neste monte concretamente está 2 ou 3 veces. E nada, bueno, máis nada. Seguimos subindo,